Que tal? Ostras, quedou o meu marido atrás, espera un momento. Manolo, ven para acá. Vete. Ti como me quedas atrás? Terás que andar pa diante cando ando eu, que te sentas ali, coño. Escoita, déixame falar a min, ti non abras a boca, oístes? Non abras a boca, que non levas micro. Ven pa acá. Ponte aquí. Que tal? Buenas tardes, ahora sí. Aquí é o da congelación. Viña a preguntar como era... É aquí, non? Sí, señora, está vostede no lugar correcto. Crioxenias Sigüeiro. Traten a man fría, Arre Dios. Es Sí, que señor. nos temos unha empresa familiar e facemos todo tipo de É que produtos. cheira a peixe aquí, non? Un pouco, sí, a chipirón, choco, xibia, calamar. Ostras, non se vía tanta variedade da carreira de Vili Pampín, Sí, Tanta cousa, verdad, Manolo? entón xa demos o paso natural a conxelar persoas. Crioxenacións Sigüeiro. Isto xa é unha pregunta miña en particular, Adiante. E que dá máis cartos? O chipirón ou as persoas? 50-50. 50-50. Pois mira, eu quería congelar ao meu marido. Vale. Pero non sería todo. Porque hai partes que xa ten congeladas. A ver. Todos ben mal pensados tamén. E os pés sempre os ten fríos. Entón, o peixe é algo que nada. E, bueno, despois outras cousas tamén que, bueno, xa hai tempo que ten congelado. Sí, señora, percíbese o frío dende aquí. Sí. Eu podo dicirlle que no futuro a ciencia avanzará moito e poderá haber técnicas de rexuvenecimiento brutais. No futuro o seu marido será Miguel Ángel Silvestre. A modo. Ten moito que espabilar a ciencia. Arre, carallo. Bueno. Entonces, como nos vai congelar? Como a bacalaos? Ou como eu conto? Non, señora, non é como o bacalao. A crioxenización é un método moito máis preciso. Por exemplo, nós o que intentamos facer é levar a cabo un intercambio de fluidos e cambiámoslo por anticoagulante. Así está ben, señor, sí. Está ben, sí. E despois o que facemos é poñer unha película crioprotectora. Pero que película se eso é film de toda a vida? É film. Mano film, por iso película. Canto lle poño? Como canto yo? Pero canto lle Señora. Señora, canto lle poño? Canto lle poño porque son 5.000 o metro cadrado. Ah, para, coño! Bueno, Como va. 5 metros cuadrados? Tío. Así está ben. Ai. Estás ben, mano? A ver que che abro aquí un pouco. Que... Aí está. Pero entón... Con... Que? Abrille aquí! Suda moito. Meu pobre, Dios. Estás ben? A ver, porque era bonito morrer en directo, pero morrer en grabado, eso era malo. Bueno, a ver, vamos a ver. Entonces, ¿vámonos congelar ou non nos van congelar? Sí, podese Sí. dicir que sí, porque os seus corpos vanse introducir nunha cámara a menos 164 centígrados. Por lo tanto, podese dicir que sí, van congelarse, aparte van matar o anisaki todo. Perfecto. E todo isto... De canto peixe estaríamos falando?
Depende, señora, porque vos ides querer que vos separen as cámaras ou como vai ser a cousa? Home, por exemplo, nós xa hai tempo que dormimos en camas separadas, vale? Chega unha edad que xa tanto nos ten. Quer decir, que eso non significa que non nos queiramos como ao primer día, verdad, Manolo? Verdad ou non verdad? Quen che mandou falar que che dixen que non falar? Eu, señora, Entonces, digo yo, Eu prefería... porque sae a metade de prezo. Como sale a mitad de precio? A metade de prezo. Si vamos xuntos, sale a mitad de precio? Exacto. Bueno, O que é ten unha cousa, sentido. pois a metade. Claro, Sí. ten sentido, pero eu vou en riba, eh? Ah, Eu vou arriba, Manolo, oístes? E entonces, en canto nos quedaría o tema? calculo yo agora mesmo. Vamos a mirar canto. En 194.5.844 euros. 200.000 euros, Manolo. 200.000 euros, nós somos dúas persoas jubiladas. Hombre, haberá unha ofertiña para pensionistas, dijo eu, non? Hai unha opción que é desbotar o corpo. Espera un momento, porque Manolo está me escapando para lá, vete para acá. Manolo, non teñas medo. Ten medo, non quería vir. Non está feito a Vamos, criogenización. que nos congelan ali e depois xa miramos o que ten. Claro, porque claro. ten moitas cousas. Mire, señora, ten moita cousa. Hai unha opción Sí. que é desbotar o corpo, que eu creo que podería interesarlle, pero hai que conxelar o cerebro. Pero como vai haber un cerebro sin corpo? Bueno, muller, pero... Home, eu teño corpos sin cerebro. Vi moitos en la Isla de las Tentaciones. Pero... Cerebros sin corpos eu nunca vi na miña vida. Non, pero, señora, pense por un momento que no futuro haberá cura para a morte. Pénseo. Pénseo. Sí, no, vou non pensar. Penso. Pero sabes onde eu vou pensar? Na casa. Vale? Vamos, Manolo, que isto é moi caro para nós, isto non compensa, porque ao final... Esperen. Carallo, sempre que dicimos marchamos, sempre espera. Bueno. Que pasa? Aquí podería haber unha oferta, Anda, Anda. que podería Anda. interesarlles. anda. E canto? Bueno, é un ensaio clínico que está dando moi bons frutos. Canto? 600 euros. Chámase conxelación en quente. Congelar en quente, Manolo. Isto pasoume a min unha vez que fun a Portugal. Acórdame ben, Pedín un café con hielo e o camarero puxos a ferver o hielo. Estaba bo. Acórdame a min o portugués. Non te acordas do portugués? Sí, señor. Perdoe que me entromezca, señora, pero estaba bo. Non tiña mal ningún ahora como camarero. Non valía un peso, tamén che digo, Pero, bueno... Non, a ver, señora. Señora, a ver. Céntrese, Sí. céntrese, porque a conxelación en quente o que quere dicir é que o metemos así, tal cual, os metemos así. Así jodidos, como estamos ahora. Non, Como? vivos. Coño, pero nós de momento ainda estamos ben, non? A ver, uns máis que outros, pero estamos ben. Bueno, pero, señora, vostede pense que pode ter algo que se pode curar no futuro. Hombre, sí, pero é que eu ahora mesmo estou perfecta. A ver, saleume na última analítica, saleume un pouco de ácido úrico, saleume un pouco de colesterol, teño presbicia, teño reuma, teño artrosis, pero polo resto estou perfecta. Aí está, Que? aí está. Que está? Que no futuro non existirá nada disto. Pero vamos a ver, si nos congelan, non morremos. Segundo a ciencia, pois non estaríades nin vivos nin mortos, así unha cousa 50-50. Aceptan. Como 50-50. Sí. O sea, así. morremos ou non morremos? 50-50. Vale, 50-50, pois vamos facer unha cousa. Vamos congelar ao meu marido. Ah, Congelamos a el solo
E así xa miramos 50-50, vale? E ao congelar el solo quedaría en 350-50. Ah? Entón, congelámoslo el e depois xa miramos se vou eu ou non. Moi ben, estades os dous de acordo? Sí. Sí? Sí? Ti estás de acordo? Que dixo? Que dixo? Que dixeste? Que dixeste? Dixestes algo? Non ten nada que dicir, É o que dixa eu, vai a misa e punto final e se acabou. Vale? Polo tanto... É unha oportunidade que non podemos perder, Manolo, coño. Que che van a congelar. Polo tanto... Se pode congelar... Ben. Polo tanto, están de acordo os dous, non? Estamos de acordo os dous, falámoslo, comentámoslo e os dous estamos de acordo. Ben, pois, unha vez falado todo, Sí? acompáñeme á sala de crionización. Pero isto é un arcón congelador como o que tiña eu na casa. Muller, que por 600 euros non había outra cousa, Ah, vale, vale. No, claro, tes razón, porque 600 euros xa non vos chegará para pagar a luz estar tantos anos conectado á corriente, verdad? Non, isto non está conectado á corrente. Pero se non está conectado á corriente, todo non nos pode congelar. Sí que se pode. Ai, sí? Sí. E como? Queres saber como? Porque isto levámolo directamente Bota para atrás, Manolo. e deixámolo en Calvo de Randín.